Reforzamos a nosa aposta por conservar a diversidade biolóxica autorizando a tramitación de un decreto polo que se crea a Rede de Reservas da Biosfera de Galicia, que xuntará os seis espazos que teñen este título outorgado pola UNESCO, que, como recordarán, son a Terras do Miño, Área de Allariz, os Ancares Lucenses e Montes de Navia, Cervantes e Becerreá, Río Eo, Oscos e Terra de Burón, Transfronteiriza Xerés Xurés e Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. Deste modo, reforzamos os vínculos entre eles e fomentamos que todas as reservas da biosfera teñan un eixo común denominador e unha colaboración permanente.